A ruta da Camelia de Galicia continúa medrando. Esta mañá o Comité da Camelia reuniuse en Cambados no Pazo de Feciñáns para estudar a incorporación de novos espazos a este itinerario turístico da Xunta. O órgano aprobou a incorporación do Pazo de Faramello no concello Coruñes de Rois e a Estación Fitopatolóxica do Areiro en Pontevedra, un organismo creado no ano 1981 e referente no estudo da Camelia. Fundamentalmente porque é unha institución que vela por a calidade da camelia e por a súa traxectoria arredor do encol da camelia, non? Porque non se pode entender este desenvolvemento da camelia, polo menos na provincia de Pontevedra, sin a estación fitopatolóxica. Na xuntanza desta mañá tamén se aprobou a inclusión de outros 4 espazos máis, neste caso na categoría de recursos turístico asociado. Son o propio Pazo de Feciñáns e tamén o Pazo de Casalnou en Pontevedra, a Fundación Camilo José Cela en Padrón e o Hotel A Quinta da Auga en Compostela. Para Turismo de Galicia, os elementos que forman parte desta ruta da Camelia serven para desestacionalizar o sector. Xa se consolidou como un dos produtos turísticos máis interesantes a hora de na temporada baixa, a hora de desestacionalizar. Quería salientar tamén que é un produto que está na órbita da sostenibilidade, un produto que nos apoiamos porque para un futuro turístico sostible e a ruta da Camelia encaixa perfectamente. Marelles apunta tamén ao perfil do visitante que se sente atraído por este itinerario. Un produto ao que se achega xente dun nivel adquisitivo alto e que valora, e cultural, no? Que teñen un alto nivel cultural e que valora moi positivamente pois, este patrimonio que podríamos decir que é único en Europa, porque, como sabedes, pois a camelia en Galicia atopou un lugar excepcional. Deste xeito, a ruta da Camelia pasa a contar cunha vintena de puntos de referencia internacional no cultivo e produción desta planta, chegando na actualidade a tesourar case 2.500 cultivares diferentes de camelia.